Comezan as obras de renovación das beiras rúas e accesos na praia de Barraña, en Boiro, onde se van mellorar a accesibilidade e os servizos, unha actuación que se leva a cabo con cargo ao POS adicional 2019 da Deputación. Esta mañá, o tenente de alcalde e o alcalde comprobaron a obra. O Concello de Boiro comeza a execución das obras para a mellora de beiras rúas na praia de Barraña. A actuación que se leva a cabo con cargo POS adicional 2019 da Deputación Provincial pretende a mellora da accesibilidade do tramo da Avenida de Compostela, que transcorre a carón do espazo natural do estuario do río Coroño. Con esta actuación preténdese adoptar as medidas para asegurar a accesibilidade universal nun espazo público, garantindo a autonomía das persoas e favorecendo a igualdade de oportunidades para toda a cidadanía. O proxecto a executar pretende unir a praia ao paseo do río Coroño e os servizos da contorna do estuario, adaptando o espazo á normativa vixente en materia de mobilidade. É unha obra moi necesitada para os veciños e veciñas de Boiro, porque é bueno, unha zona de moito tránsito, non só para pasear, sino tamén de tránsito peatonal para xente, veciños de Escarabote, que diariamente fan o trayecto Escarabote-Boiro e viceversa. Con esta actuación queda xa saneado o que é o marxen do paseo marítimo polo lateral da praia e quedaría pendiente agora máis ou menos outros 270 metros cuadrados do outro lateral que dá o estuario do río Coroño, que se fará máis adiante. A verdade que esta acera, este tramo, necesita, sobre todo, para a accesibilidade universal, porque non estaba apropiada para as persoas con mobilidade e tamén como mobiliario urbano, tamén que está moi deteriorado. Pensemos que é unha obra dos anos 80 e que, bueno, co paso do tempo sufreu un deterioro grande e, bueno, e era unha obra necesaria. Vais actuar no marxe sur da Avenida de Compostela, no tramo que percorre o pinar do estuario do río Coroño en 270 metros liñais. As beirarrúas actuais presentaban un estado de deterioro, polo que compría facer unha renovación total das mesmas, ao ser unha zona de gran afluencia pola proximidade de centros de ensino, así como espazos singulares que conecta. Con esta actuación vais instalar unha nova rede de pluviais realizando unha correcta separativa da auga da choiva para garantir unha maior seguridade no tránsito de vehículos. E vais executar unha nova beirarrúa de formigón impreso, dando continuidade ao paseo marítimo e as beirarrúas existentes noutro tramo. Vais realizar tamén unha renovación do alumeado, instalando luminarias LED para contribuir ao aforro enerxético. E vais dotar a zona con novo mobiliario urbano. O importe total da actuación é de 80.768 euros e o prazo de execución é de 2 meses. Comeza hoxe a reparación dunha dos laterales da Avenida de Compostela, máis concretamente a zona que queda máis pegado á playa, entre o puente que dá conexión con Escarabote e a zona máis de Playa Jardín, con cargo financiada con cargo POS do 2019. E as obras consisten en remodelar a beira rúa na marxe que queda do lado da playa nunha longitud de 270 metros e dotala de novo mobiliario. Vaise levar a cabo reconstrucción total da beira rúa e vaise dotar de bancos, de novo alumeado e tamén de fontes para tal como xa tiña antes este espacio. No Pleno Ordinario de Xaneiro, a Corporación Outense aprobou por unanimidade a proposta de actuacións a realizar o abeiro do POS da Deputación. Incluíronse obras que se achegan